A Xunta de Galicia está a levar a cabo dúas actuacións na PO 308 para reforzar a seguridade viaria. Unha delas no tramo entre Covelo e Raxó e a outra entre Covelo e a Granxa. A conselleira de Infraestruturas e Mobilidade valorou o avance destas obras. Unha época que é certo que a intensidade media diaria é bastante importante, de 24.000 vehículos diarios, e polo tanto estamos adecuando o ritmo de execución para minimizar a afección ao tráfico, pero as obras están a moi bo ritmo, a senda. Entre Covelo e Raxó está o 87% de execución e o treito de concentración de accidentes entre Covelo e a Granxa está o 63% de execución. As dúas actuacións están pensadas para favorecer os desprazamentos a pé e protexer aos peóns. E dúas actuacións concretas para mellorar os desprazamentos na estrada PO 308, pensando en todos os usuarios da estrada, principalmente os vulnerables, non? Que son os peóns. Na obra da construción da glorieta aínda queda unha parte por comezar a construirse, cuxa actuación corresponde ao Concello. O alcalde asegura que hai cuestións técnicas que solucionar. Que busquemos unha solución a mellor posible para entroncar o que é o núcleo de Raxó con esta glorieta. Buscaremos esa colaboración e esas cuestións técnicas, resolver as cuestións técnicas para poder facer. O que esperamos é que haxa esa colaboración como está habendo hasta ahora en todo o trazado, e, polo tanto, ese é o que nos aspiramos, non? Ademais destas actuacións, a Consellería xa está traballando en novos proxectos para esta estrada. E que completaremos pois con dúas novas sendas na que estamos traballando, que xa foron sometidas á información pública, que se non me equivoco son Fontela con Barro e con Barro Samieira, que en total supoñan pois máis de 6,5 millóns de euros na PO 308 aquí en Pollo, pois para reforzar de xeito casi inmediato pois a seguridade viaria, que é un asunto que dende logo nos preocupa na Consellería e por suposto na Xunta de Galicia. Está previsto que as actuacións que se están levando a cabo rematense en novembro, mentres que as novas licitaránse despois de verán e a previsión é que se podan executar no 2020.